Froito dun intenso traballo derivado de múltiples conversas e reunións cos vendedores ambulantes, a Concellería de Promoción Económica da Pobra elaborou unha proposta de revisión da taxa fiscal do mercadiño que se debaterá mañá no pleno ordinario. Ademais da revisión do prezo que pasará a cobrarse por metro lineal e non cadrado, estableceránse cambios na forma de pago de xeito que se aboará a final de trimestre e non por adiantado, como se viña facendo ata o de agora. En esta taxa se van a modificar 3 puntos ou atinse a 3 puntos bastante importantes. Un é o precio do que é o propio metro, que na taxa anterior pon por metro cuadrado e ora se vai aplicar por metro lineal. Outro ten a ver tamén con cando se produce o pago desa taxa, porque é certo que era unha demanda dos propios feirantes que veñen ao mercadillo que en vez de pagala por adiantado no primeiro do trimestre, pagala a final de trimestre e así se vai recoller a partir de que sala aprobado no pleno, a terán que pagar os últimos 15 días do trimestre. A principal vantaxe que implicará a revisión desta taxa é a bonificación xeral dun 25% no primeiro e cuarto trimestre, que chegará ata o 50% para os titulares dos postos que non acumulen débedas nos últimos 4 anos. Que se vai a recoñecer na propia taxa unha bonificación do 25%, unha rebaixa do 25% para todos os postos no primeiro e cuarto trimestre e unha rebaixa do 50% para aquelas persoas que non teñen débedas de 4 anos para atrás. Isto se fai así porque unha vez que estamos no mercadillo, que falamos con todos os feirantes, que falamos ca propia xente, cos veciños que veñen a mercar, somos conscientes que debido á climatoloxía, tanto no primer trimestre como no cuarto trimestre, pois baixa a afluencia. E polo tanto, consideramos que era moi axeitado facer esa bonificación. Polo tanto, como podedes ver, dende a Concellaría de Promoción Económica e dende o Concello, estamos constantemente pulando por apoiar este mercadillo dos mércores porque consideramos que é un factor moi importante para dinamizar a economía do noso Concello. O Concello da Pobra busca así dinamizar o mercado dos mércores, un dos máis activos da comarca, con máis dun 100 de postos e gran afluencia de visitantes durante todo o ano.